Ben, eu debo comezar por agradecer a Cátedra do Camiño das Peregrinacións a confianza que supón receber un premio destas características, máxime cando a outra persoa finalista é unha persoa de tanto aprezo intelectual e persoal como eu lle teño, Xerardo Pereiro, unha persoa moi coñecida nos medios académicos e moi relevante no seu traballo sobre antropoloxía e sobre turismo, con un libro coordenado por el no ámbito da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, de Portugal. Por tanto, a satisfacción é moi grande, é tamén unha satisfacción colectiva, porque, aínda que esta é a parte de investigación que eu fago dentro dun proxecto máis alargado, aquí hai unha equipa de investigación detrás, vinculada ao Grupo Galabra e á Rede Galabra na Universidade de Santiago de Compostela e con outras universidades, que é a que nos permite un ambiente de traballo que dé estes frutos. Por tanto, é un agradecimento e é un premio que tamén recebemos pluralmente, aínda que eu sexa a persoa que o recebe, porque, entre outras cousas, temos algún financiamento máis a través da dotación económica para reforzar a nosa investigación neste ámbito, non? O obxectivo do libro, que nunca se sabe se un pode conseguir, eu penso que a persoa que mellor definiu é unha persoa que traballa no lugar onde a familia facemos as compras de unha tenda de alimentación, o amigo José, que deu-me os parabéns, eu retribuínlle, obviamente, e dixo, non, agradecidos a ti por cuidarnos, non? É o mellor eloxío, inalcanzável, obviamente, para nós, mas o mellor eloxío que un traballo destas características pode ter, porque está significando que as persoas poden receber esta investigación como unha proposta de cuidados. Por que de cuidados? O que nós analizamos é como funciona a nosa comunidade local, neste caso Santiago de Compostela, a cidade e o concello, en relación aos visitantes, ao mundo dos comerciantes, a toda unha serie de relacións que se establecen e as consecuencias que iso ten. A partir de que? Pois fundamentalmente a partir da primeira análise de tres grandes narrativas que foron desenvolvidas nos anos 80 con moita forza e que están na base, sen dúbida, das ideas que hoxe circulan sobre Santiago e tamén das ideas que foron transmitidas a partir dos anos 90, fundamentalmente co Xacobeo 93 e todo o que viría despois. É o discurso da Igrexa Católica, fundamentalmente a través das visitas papais de Juan Paulo II, é o discurso que se desprende das institucións internacionais, fundamentalmente a UNESCO, as súas designacións de Patrimonio da Humanidade para Santiago, para a Cidade Bella, para os camiños, e tamén o discurso da propia Unión Europea, cando declarou no ano 87 como o primeiro itinerario cultural europeo o Camiño de Santiago, e é tamén o discurso dunha obra literaria de Paulo Coelho, que acabaría por ter moitas distincións aquí na propia cidade e do goberno galego, a través dunha obra, O Diario dun Mago, que progresivamente foi sendo tan relevante, das cual se venderon millóns e millóns de copias, e ademais que influenciou moito ou está presente en moitos outros produtos culturais que tamén son obxecto da nosa análise, que se desenvolveron, sobre todo nos anos 90, 2000 e até hoxe, sobre unha determinada idea de Santiago. Esa determinada idea de Santiago, cal é? Dunha forma un tanto esquemática, falamos da camiñización de Santiago. Quen coñeceu o Santiago até os anos 90 ben sabe que era unha cidade, continúa sendo, patrimonial, cultural, a capital civil de Galiza, unha cidade universitaria, unha cidade religiosa, todas esas componentes que estaban nunha especie de equilibrio máis ou menos patente na propia cohesión social e nos diferentes modos de vivir en Santiago, quebrouse en función do camiño. E dun camiño que comezou a interpretar Santiago como unha meta que se debería chegar, en que a indiferenza ou, en todo caso, a non atención á comunidade local nin aos seus elementos era un dos elementos probablemente máis prexudiciais nese sentido para o que é a comunidade local e o seu benestar. En definitivo, quebrouse un equilibrio en beneficio dunha determinada idea. Cando as ideas se reducen, cando a pluralidade fica reducida a unha especie de monopolio dunha determinada idea, pois a comunidade se empobrece dunha maneira que a nós nos parece notável.
As consecuencias son ás veces positivas en algúns casos, mas tamén hai cousas menos boas como consecuencia diso, non? Por exemplo, son fenómenos que poden estar contribuindo, entre outros moitos, para esa perda de diversidade que non é unha abstracción, que é unha concretización pois nas tendas de proximidade, no consumo de produtos locais ou comarcais, mesmo tamén nos espazos públicos, no seu propio uso, nos socios da xente, no tipo de empregos e na cualidade tamén dos empregos. Como estamos vendo, por exemplo, con esta pandemia tan terrível, esta situación de angustia ou de algún tipo de desespero pola esta dependencia mellor excesiva dunha determinada idea de Santiago de Compostela e dunha determinada forma de focar a propia comunidade local. Isto é o que nos permitiu a nos debuxar unha comunidade que aparece con algúns problemas que vale a pena pensar sobre eles e reflectir como pode ser o inmediato futuro, e este pode ser, aliás, un bon momento para facelo. A comunidade local está en parte opacada por este tipo de procesos e a mesma comunidade busca incluso outros elementos de identificación. É moi sobresaliente para nós como emerxe dunha maneira notoria o mundo dos espazos verdes e dos parques como un elemento de uso e de identificación dos santiagueses moi por cima, por exemplo, da propia Catedral de Santiago. Son índices que nos están alertando, en parte, que hai elementos que vale a pena pensar, corrixir, e que depois teñen, claro, efeitos prácticos, carestía de vivenda, como antes dicía, carencia ás veces de consumo de produtos locais, mesmo tamén para as persoas visitantes. Esa perda de equilibrio a que me refería, que podemos mesmo denominar unha especie de camiñización de Santiago de Compostela, está moi na mente, polo menos nas nosas investigacións, das persoas visitantes a Santiago, que pensan que Santiago, en moitos casos, pois é unha catedral ou a meta dun camiño e pouco máis. Iso tamén ten repercusións menos boas para a propia cidade, para os usos da cidade e para a propia comunidade local, para os seus modos de produción, os seus modos de vida, as súas formas de funcionar, consecuencias menos boas que ás veces poden detectarse na contribución que eses fenómenos teñen para a perda de diversidade de comercio local, a carestía da vivenda, un certo despoboamento de determinadas áreas, por exemplo, a parte antiga, tamén na falta de proxección de produtos locais ou comarcais, ou, visto tamén de outro punto de vista, na ausencia para moitas persoas da propia comunidade santiaguesa xa deses espazos que antes, eses espazos públicos, eran frecuentados, eran visitados e que agora pois esa comunidade parece que se está reenfocando para outros lugares. É digno de ver, por exemplo, como elementos tan emblemáticos como a catedral no afecto das persoas de Santiago baixa moitos pontos cando se pregunta se é un espazo querido e emerxen, por exemplo, lugares como Alameda ou os parques verdes. Parques, zonas verdes, Alameda, fundamentalmente os primeiros que se desenvolveron sobre todo a partir dos anos 80 e 90, en paralelo con este proceso ademais de camiñización e que concitan moitos afectos das persoas de Santiago. Alameda, para persoas de máis idade, certamente, un parque que xa ven desde o século XIX, e outros máis recentes na súa configuración por outros sectores de idade. Estas consecuencias non son boas e vale a pena agora, mesmo nunha crise como a que estamos vivendo, repensar Santiago de Compostela. Hai algúns índices que poden sintetizar o que estou indicando. Por exemplo, o índice de compostelanismo, que nos, nunha escala de 1 a 8, pois preguntamos ás persoas de Santiago, está en 6,31 sobre 8. Alguén pode parecerlle que isto é alto, mas se o comparar co índice de galeguidade, que está en 7,45, verá que é máis dun ponto. As persoas de Santiago afirman sentirse máis galegas até que compostelanas, non? Probablemente isto estexa indicando algunha fisura en termos de cohesión, en termos de afectividade até pola propia comunidade que vale a pena repensar.
E nós temos visto, por exemplo, que cando a idea das persoas que visitan Santiago non se reduce a unha idea de camiño, de Santiago como meta, de santuario, esa caminización a que antes me refería, e teñen outros intereses, por exemplo, visitar a cidade, pasear por ela, coñecer aspectos da comunidade local, os seus produtos, as súas formas de vida, entón o consumo aumenta mesmo exponencialmente. Temos visto índices de 40 veces máis gasto mellor pois en restauración, en adquisición de produtos locais, de artesanía, de produtos agrícolas, de alimentares en xeral, ou tamén no aloxamento. Se a idea é a idea dun Santiago universitario ou esta é a motivación, aí aumenta moito este tipo de consumos. Esta investigación, que partiu desas grandes narrativas a que antes me refería, da Igrexa Católica, das institucións internacionais, tamén dese libro de Paulo Coelho, tivo tamén como corpus textos literarios, diarios de viaxe, guías turísticos, mesmo series de televisión relevantes en diferentes ámbitos internacionais que nos permitiron saber quais eran as ideas forza que sobre Santiago se estaban producindo e reproducindo e que teñen moito que ver con ese proceso de caminización, tamén de certa idea de esoterismo, de espiritualidade, de encontro a si mesmo, moi baseadas no Camiño de Santiago, en que non xa Santiago, a propia catedral aparece como unha meta e aparece esa indiferenza pola comunidade local, os seus modos de vida, as súas producións. Deste punto de vista, para nós o máis relevante foron o conxunto de máis de 2000 entrevistas que fixemos a persoas da Galiza, do resto do Estado español, que continúa sendo o contingente fundamental de persoas que chegan a Santiago, e seleccionamos tamén os que na altura da investigación, cando comezamos alá en 2008, era o país europeo que máis viña a Santiago, que era a xente de Portugal, e o país extraeuropeo que naquel momento era Brasil. Isto permitiunos, e vale a pena agradecer a todas esas persoas que se prestaron a entrevistas de máis de media hora sobre, en algúns casos, até de 3/4 de hora, sobre Santiago de Compostela, foron as que nos permitiron ver este tipo de caminización da que estábamos falando. Tamén entrevistamos a máis de 400 comerciantes de Santiago e a máis de 900 persoas da cidade e tamén do concello, obviamente tamén das áreas rurais e da pequena área metropolitana, fundamentalmente en Ames e en Teo. Todo isto permitiunos entender que hai probablemente que repensar, se así se estimar, para un mellor benestar da comunidade, para unha capacidade máis inclusiva, de maior cualidade de vida, que se reflecta tamén no tipo de negocios, no tipo de ocios, na calidade do emprego, a repensar, como digo, Santiago despois de toda esta etapa, e probablemente tamén sexa este un bon momento para que isto sexa feito. Ese é o contributo que nós queremos dar coa nosa investigación, é o contributo que quixemos colocar cando fixemos hai 2 anos, a través dun convenio co Concello de Santiago, a exposición de resultados dos nosos traballos na Alameda de Santiago, e despois fixemos varias sectoriais de comerciantes, de visitantes, de persoas habitantes de Santiago polos centros socioculturais. Unha idea que para nós é fundamental, que é a un compromiso social investigador, un servizo público, e estamos, obviamente, ao dispor de toda a comunidade, das súas institucións e particularmente tamén do mundo asociativo, das asociacións de veciñanza, culturais, de aquelas persoas que, de alguna maneira, queiran intercambiar con nós e até dar novas ideas para repensar a comunidade e o seu benestar, os seus cuidados, como antes indicaba.